vectores que impulsan o futuro de Galicia. España, o Goberno central, sigue sin aprobar os presupostos. Estamos con presupostos de hai 3 anos, con todo o cambio da situación. Hai varias comunidades autónomas que este ano, según teñen adiantado, teñen moi difícil ou prácticamente imposible tamén poder aprobar os seus orzamentos e Galicia, un ano máis, nesta normalidade que xa se está convertendo casi en excepcional, aproba os seus orzamentos, como decía, para o ano 2026. Por tanto, hoxe demos luz verde os orzamentos que durante todo o ano que ven, a partir de 1 de xaneiro até 31 de decembro, conterán as medidas fiscais, administrativas, os recursos para que Galicia siga funcionando. O luns, dentro do prazo marcado, despois desta aprobación, será a entrega formal ao presidente do Parlamento do proxecto de lei, ao fin e ao cabo é unha lei, dos orzamentos de Galicia para o ano 2026 e a partir de aí comezará a súa tramitación parlamentaria coa previsión de que, como cada ano, antes do 31 de decembro, a última semana de decembro, como é habitual, o Parlamento de Galicia agardamos que lle dea a súa aprobación e, por tanto, o 1 de xaneiro entren en vigor unhos orzamentos que, por primeira vez na historia da nosa comunidade autónoma, superan a barreira dos 14.000 millóns de euros. En concreto, 14.240 millóns de euros, que é un 2,1% máis que os orzamentos aínda en vigor do ano 2025. Son unhas contas novas para un novo escenario, como decía. As demandas, hai demandas que permanecen, pero tamén hai moitas que cambian. A necesidade de adaptación é permanente, por iso non ten ningún sentido defender que orzamentos aprobados coas circunstancias de hai moito tempo, como está facendo no Goberno central, son vixentes para moitos anos despois. Non o son en ningún caso. E a demostración son as circunstancias que afectan a estes orzamentos. Nos orzamentos anteriores, un factor que condicionou moito a súa composición, incluso os recursos que contiñan, eran todos eses fondos europeos que compoñían, había varios fondos a súa vez, pero, por dar unha idea de conxunto, os chamados mecanismos de recuperación e resiliencia. Acompañáronos dende a saída da pandemia e permitiron facer moitas actuacións, especialmente nos casos en que se executaron ben. En Galicia sí que se executaron, ao contrario do que está pasando no Goberno central e, polo tanto, son fondos que aproveitamos, dos que dispusimos, pero que tiñan unha fecha de caducidade en canto a súa aportación, en canto a súa utilización e, polo tanto, salvo algunhas cantidades que quedan todavía ata o ano que ven, que van ao límite, fondos con ese orixen que nutrían os orzamentos durante estes anos, no ano 2026 xa non estarán presentes. Por lo tanto, ábrese un novo escenario. E ese escenario obriga, e as circunstancias financeiras de Galicia así o permiten, facer un esforzo suplementario para poder sustituir con fondos propios ese remate progresivo destes fondos europeos dos que dispusimos durante estes anos. E iso é o que permite, malia a merma que supón, como digo, esa xa non aportación destes fondos extraordinarios, que os orzamentos para o ano 2026 non só non baixen, sino que medren en máis dun 2%. Para que se fagan unha idea, a subida que lles decía, 2,1%, se non fixéramos, se non estivera presente esa merma dos fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia, o incremento estaría cerca do 5%, un 4,6%, casi un 4,7%, se se mantiveran as circunstancias que tivemos estes anos. Non é así e, polo tanto, o crecemento é do 2,1%. Ademais, un crecemento focalizado onde ten que estar, nas áreas sociais, nas áreas para axudar as persoas, nas áreas para manter un nivel aceptable, un bo nivel dos servizos públicos que permitan seguir fortalecendo e modernizando un estado de benestar que favoreza a igualdade entre todos os galegos, vivan onde vivan. Para poñelo en cifras que se entendan moito mellor,
O orzamento medra en 300 millóns de euros, en números redondos, e o 100%, prácticamente a totalidade dese incremento vai para as consellerías que coidan das áreas ás que me estaba referindo, Consellería de Política Social, Consellería de Sanidade, Consellería de Educación e Consellería de Emprego. Lóxicamente, eso supón unha disminución noutras áreas, noutros departamentos da Xunta de Galicia, o da propia presidencia da Xunta, que ten os seus orzamentos teñen que baixar para que as áreas sociais poidan seguir fortalecéndose. Xa digo, son os orzamentos históricos que permitirán avanzar a hora de ampliar o que temos que seguir coidando, a oferta de vivenda, reforzar a partida para atender os dependentes, o decía outro día no Parlamento, 88 millóns, casi 90 millóns de euros máis para atender a todas esas persoas que se incorporaron co plan de choque ao sistema de dependencia galego e queremos que Galicia se siga consolidando non só nunha forte sanidade pública, sino tamén áreas nas que somos referencia como o da prevención da saúde e todo o que ten que ver coas vacinas e os cribados. Imos mellorar tamén a rede de atención primaria, 1.747 millóns de euros, estou falando de sanidade, un 4,7% máis que no ano 2025, sube o dobre que o orzamento xeral e tamén, por suposto, recursos para seguir permitindo que en Galicia a educación pública sexa de balde dende a guardería ata que se remate a universidade. Outro departamento moi reforzado, o que fixemos un esforzo moi importante nestes anos e queremos seguir consolidando esa posición de referencia é o que ten que ver co I+D+I, coa ciencia que fai progresar un país. O investimento nesta área, investigación e innovación, incrementase en un 9%, máis de 3 veces o que sube o orzamento, casi 4 veces o que sube o orzamento, e sin casi 4 veces o que sube o orzamento a media do orzamento. Pasamos en I+D+I de 372 millóns do ano 2025 a 405 no ano 2026. E todo isto sin que supoña máis impostos para os galegos, ao contrario do que estamos vendo que pasa, por exemplo, no Goberno Central, que non aproba orzamentos, pero sí que sube impostos. Quedan blindadas, en primer lugar, as máis de 120 baixadas que fomos arbitrando dende o ano 2009. Eu insisto moito en isto, porque unha baixada se anuncia un ano, pero despois hai que seguir mantendo durante os anos seguintes e ese é un impacto continuo nos orzamentos que hai que manter nas correspondentes partidas. Se siguen mantendo todas as baixadas, non subimos ningún imposto e implantamos 5 baixadas máis nos orzamentos para o ano 2026. A desgravación de ata o 15% do gasto en material escolar e libros de texto, a bonificación fiscal para os maiores que cedan ben os seus coidadores mediante o contrato de vitalicio, a exención tributaria das axudas que reciben os pacientes con ELA, os afectados polos incendios e os pacientes tamén de algunha outra enfermidade que reciben axudas pero que tributaban por elas, e tamén, por suposto, as axudas para seguir facilitando un acceso o máis igualitario posible ao ben de primeira necesidade como é a vivenda, a aposta da Xunta de Galicia por promocionar o acceso á vivenda. Recordo incrementar en 40.000 euros o teito de patrimonio para acceder á rebaixa do ITP para a compra dun piso, do 8 ao 3%, ou mesmo ao 0% en zonas pouco poboadas ou en colectivos protegidos. Incluímos dentro destes colectivos menores de 36 anos, familias numerosas e familias monoparentais. En definitiva, cumprimos co noso deber, ahora explicará un pouco máis polo miúdo o Conselleiro de Facenda, co noso deber de dotar a Galicia, que tanto como dotar o funcionamento dos servizos públicos en Galicia e as axudas que temos que dar para que o sector privado poida seguir creando riqueza, dotalas en tempo e forma para que o 1 de xaneiro Galicia volva a ter orzamentos que cubren, insisto, a retirada progresiva, esa moito máis acentuada no ano que ven, dos fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia con fondos propios que permiten seguir coidando especialmente todo o que ten que ver co gasto social. Avanzamos na senda de estabilidade, queremos seguir construindo unha Galicia próspera, sostible e preparada para os retos que temos agora, pero sobre todo para os que veñan no futuro. No final, como vimos dicindo estes días, Galicia e calidade son moitas cousas, tamén son uns orzamentos
que poidan ter ese calificativo de orzamentos de calidade para unha Galicia que ten que ser de calidade. Agradezolle moitísimo o traballo intenso durante todo o ano, pero sempre especialmente nestes días previos aos orzamentos de todo o equipo da Consellería, están aquí os seus directivos, o conselleiro responsable e chegamos, por así decirlo, a parte que lle correspondía máis directamente o Goberno da Xunta de Galicia, que é aprobar este proxecto de lei que a partir de agora entran no Parlamento. A partir de aí, cuestión dos diputados e deputadas as modificacións necesarias, coa previsión, e agardo que así sexa un ano máis, de que antes de que remate este ano estean aprobados o ano 26, 1 de xaneiro, Galicia volve a ter un ano máis, xa van moitos orzamentos para 365 días. Nada máis, deixo a palabra para un desglose e unha explicación ao Conselleiro de Facenda. Moi bo día a todos. Pois, como acaba de informar o presidente, vimos de aprobar hoxe no Consello Extraordinario da Xunta o proxecto de lei de orzamentos da Comunidade Autónoma para o ano 26 e o proxecto de lei de medidas administrativas e fiscais que o acompaña. O primeiro que querería dicir é tamén por en valor o traballo do meu equipo que levan traballando arreo para sacar estas contas adiantes con profesionalidade e rigor como adoitan facer. Tamén querería por en valor que aprobamos en tempo e forma estes orzamentos, malla que o Goberno Central segue sen achegar os datos precisos para unha elaboración ordinaria, digámoslo así, dos orzamentos, como é a publicación do informe de posición cíclica do Reino de España ou a senda de déficit que, como poden supor, contén información fundamental para aprobar uns orzamentos ordinarios. E que nin sequera, como saben, convocou o Consello de Política Fiscal e Financeira preceptivo para chegar e discutir esta información. E, ademais, aprobamos os orzamentos nun contexto de incertezas, tal e como os advertimos o pasado mes de xullo ao aprobar o teito de gasto non financeiro da Comunidade Autónoma. No eido internacional, afortunadamente, tras a firma do Tratado de Paz, se abre unha esperanza de que remate o conflito entre Israel e Palestina, pero aínda se mantén outros conflitos que afectan a economía europea e mundial como o de Ucraína. Tamén continúan as incertezas comerciais pola consolidación da arbitraria política arancelaria por parte dos Estados Unidos. E tamén se ten incrementado non só as incertezas no eido externo, senón que tamén as incertezas internas se teñen incrementado dende entón, pois 2 meses e medio despois da aprobación do teito de gasto, a Lei de Estabilidade Orzamentaria de España segue sen adaptarse ás novas normas europeas, polo que descoñecemos como vai xestionar o Goberno Central a compatibilidade entre dúas regras fiscais, a da Unión Europea e a nacional, que son diferentes, como remarca de seguido a AIREF, a Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal. Ademais, o Goberno Central incumpriu por terceiro ano consecutivo os prazos de presentación das contas e no último trimestre do ano 25 segue cuns orzamentos presentados e aprobados no ano 22. Igualmente, como xa dixen, non hai data aínda para a convocatoria do Consello de Política Fiscal e Financeira para chegar ás comunidades autónomas ao obxectivo de estabilidade para o ano 26. Neste contexto de inestabilidade tamén asistimos ás continuas cesións do Goberno de España, como saben, aos seus partidos, algúns dos socios de Goberno, como acordo de asunción de débeda das comunidades autónomas ou financiamento singular que poden afectar gravemente as finanzas autonómicas. En calquera caso, a nosa obriga é seguir a gobernar e illar a Galicia da inestabilidade desta inestabilidade da política nacional. Así, mentres o Goberno Central segue con orzamentos aprobados no ano 22, a Xunta de Galicia aprobaose as contas para o ano 26. Porque, como saben, os orzamentos son a folla de ruta e o instrumento dun goberno para dar resposta ás necesidades
do país e a súa cidadanía, algo que non pode afrontarse con ferramentas obsoletas, e as necesidades e os retos do vindeiro ano non se parecen en nada ás que había no ano 22. Por iso, o Goberno galego reafirma o seu compromiso de poñer a estabilidade política institucional ao servizo dos galegos e das galegas, para seguir achegando certezas ás familias e ás empresas nun contexto de incertezas como o que acabo de describir. Unha das boas noticias do cadro macroeconómico é que as estimacións de crecemento do PIB e baixada da tasa de paro para este ano melloran sustancialmente respecto ao previsto ao inicio de ano cando presentamos os orzamentos para este ano 2025. Isto proba unha vez máis a prudencia á hora de elaborar as estimacións por parte do IGE e tamén que tras esta revisión á alza, tal e como fixemos hai 2 meses e medio cando aprobamos o teto de gasto, vemos un PIB previsto para 2025 que se eleva ata o 2,5%, 4 décimas máis do recollido inicialmente. Esta mellora débese ao comportamento do consumo privado e ao dinamismo do investimento nos últimos trimestres, impulsado principalmente polo investimento en vivenda. E tamén por unha boa evolución do sector exterior que encaixou ben esta inestabilidade pola política tarifaria internacional. Neste crecemento compre salientar a composición equilibrada do cadro macroeconómico que favorece un crecemento máis sostible no tempo. Levamos 4 anos consecutivos mellorando as nosas estimacións. Respecto á tasa de paro, continúa a boa evolución de anos anteriores. No ano 23 xa conseguimos estabilizala por debaixo do 10%. Este ano a previsión é que baixe ata 8,3%, case un punto menos do previsto inicialmente, que, como saben, era o 9,1%. E para o ano 26, o panorama de incertezas que temos nos recomendan, aínda máis se cabe, empregar a prudencia na elaboración das previsións macro. Así prevemos un avance do PIB do 1,9% en liña co crecemento previsto polos principais organismos internacionais para o conxunto de España. Ademais, a taxa media de desemprego tamén seguirá a baixar ata o 7,8%, rozando mínimos históricos, como consecuencia da previsión da creación de emprego para o próximo ano. Un cadro macroeconómico que, como é habitual, ten sido avalado pola AIREF. Desta forma, Galicia encadeará 6 anos de crecemento sostible e cada ano as tasas por riba, subindo cada ano as tasas por riba do último ano de prepandemia. Ademais, Galicia medra moi por riba da media da zona euro e da Unión Europea. Dende o ano 24, como poden ollar nesta gráfica, un 2,8%, un 1% e un 0,9% respectivamente. A partir do ano 24, tamén do 25, melloramos este crecemento a todo 2,5% que acabamos de sinalar, de revisar agora, fronte a un 1,1% e 0,9%. En 96, na previsión do 26, tamén prevemos que siga medrando significativamente máis un 1,9% fronte ao 1,5% e 1,4%. Con estas estimacións económicas, Galicia mantén unha mellor evolución acumulada que a media de España na pospandemia, en concreto 1,2 puntos de maior crecemento agardado para o ano 26, como ven nesa gráfica. Igualmente encadearemos 6 anos de creación de emprego. Este é, sen dúbida, o mellor dato. Esta boa evolución do crecemento vese corroborada en que Galicia segue ano a ano a mellorar a súa converxencia cunha tendencia mellor que a media. Este gráfico se cadra e máis ilustrativo que o anterior, porque non só fala do PIB en global, senón que fala do PIB per cápita, que é a capacidade de producir de cada habitante riqueza nunha economía. E, como pode verse, Galicia avanzou 6,6 puntos en PIB per cápita acumulados a prezos constantes, máis do doble que a media de España, e 1,5 puntos por riba da Unión Europea 27, o que nos permite seguir conversendo con estas dúas economías. Quixera salientar que detrás destes datos está o enorme esforzo da sociedade galega, pois nun contexto xeral de crecemento, en Galicia estamos a ser máis productivos e a medrar máis, por tanto. E se falamos do mercado laboral, os datos sobre a baixada do paro rexistrados continúan tamén a mellorar. Entre setembro de 2020 e setembro de 2025, Galicia reduciu prácticamente un terzo o número de desempregados.
o que supón unha caída do 32,6%, 7 puntos superior á media de España. E no último ano, o descenso do paro foi tamén algo superior en Galicia. Do 6,5%, media décima superior á media de España, evidentemente, ata os 113.000 desempregados. E isto o podemos trasladar á creación de emprego. Pois chegamos ao mes de setembro con ata 1.104.000 cotizantes, cun crecemento sostido nos últimos 5 anos. En resumo, temos 84.000 afiliados máis e 52.000 parados menos que antes da pandemia. E o que é mellor de todo isto, aumentando a poboación activa. Es decir, con case 30.000 persoas que queren incorporarse ao mercado de traballo máis. Evidentemente, isto é froito de que ven que a dinamización do mercado de traballo dalles unha oportunidade de atopar un emprego. E se temos en conta a evolución da taxa media de paro, vemos que segue unha senda descendente dende o ano 2020, cando estaba no 12%. Situouse, como dixen, por debaixo do 10%, e xa 2 anos, no 24, xa se sitúa no 9,4%, fronte a 11,3% da media de España, e consolidarase por debaixo dos 2 díxitos este e o vindeiro ano, achegando un 8,3% no 25, según as nosas previsións, e baixando ata 7,8% de media no ano 26. Estes datos que acabo de comentar se están a cadar unha clara mellora dos índices de produtividade do traballo, como dicía antes, que é a mellor garantía de que podemos seguir, a nosa economía pode seguir a xerar emprego e a mellorar as retribucións, porque se non mellora a produtividade, nin hai máis emprego, nin hai mellores retribucións. De feito, no período 19-23, Galicia está entre as comunidades a cuarta na que máis medra a productividade 1,2 puntos fronte á caída media de case un punto da media das restantes comunidades autónomas e a media nacional. En canto ao sector exterior, nos últimos anos Galicia está a consolidar o seu mellor ciclo exportador, superando os 30.000 millóns de euros en vendas ao exterior. De feito, no último ano pechado, o ano 24, superáronse os 31.000 millóns de euros, récord histórico. Pero este ano acontece algo especial, como xa dicíamos. O shock do impacto da renovación e o endurecemento da política arancelaria dos Estados Unidos podería pensarse que afectaría a esta tendencia. Embarcantes polo que podemos apreciar ata día de hoxe, ata a liña en azul oscuro reflicte o incremento das exportacións entre os meses de xaneiro e xullo para posibilitar unha comparación homoxénea, vemos que a economía galega foi resiliente a este desequilibrio tarifario e esperamos que isto se proxectará ata finais de ano. Coñecidos os datos ata o mes de xullo, seguimos exportando máis que un ano antes, polo que, afortunadamente, estes arancéis están a ter un impacto moderado na cifra global de exportacións e moi pouco nas vendas a América, 35 millóns de euros, que se compensan coa suba ao resto dos países europeos, 217 millóns de euros. Por tanto, a economía galega resiste a crise arancelaria no que levamos de exercicio na previsión ao cerramento. Este dinamismo do sector exterior favorece a apertura da economía e a súa competitividade. Unha das fortalezas de Galicia, como dicía antes, é a estabilidade política institucional, que favorece tamén a nosa estabilidade financeira. Nos últimos 15 anos, Galicia converteuse en referencia en España no control do déficit público e do endeudamento responsable, blindando o noso estado de benestar. De feito, Galicia é a comunidade que menos incrementou porcentualmente a súa débeda dende o ano 2009. Isto permitiu que pasase neste período de estar entre as comunidades autónomas máis endebedadas as menos endebedadas en ratio débeda-PIB, que é como se compara o endebedamento de economías de diferente tamaño, como acontece coas comunidades autónomas, por exemplo. E se temos en conta o período post-pandemia, a débeda de Galicia aumentou tan só nun 5,5%, fronte a casi o triplo da media en España, un 13,8%. Pola súa banda, a débeda do Estado da Seguridade Social disparouse neste período por riba do 40%. No Goberno galego somos conscientes de que calquera uso do recurso ao endebedamento debe ser controlado e limitado.
e facer uso del cando se precisa, nas épocas de crise, para restrinxilo nas épocas de bonanza, cando temos ventos de cola, como acontece agora mesmo. Por iso, Galicia hoxe non ten un problema de endevedamento. Galicia fixo os deberes, blindou a súa solvencia e a sustentabilidade das contas públicas. E por iso, seguimos nunha senda descendente da ratio débeda-PIB que prevemos que peche este ano no 13,7% e preto do 13% xa a finais do 26, 4 anos antes do objetivo que nós mesmos nos fixáramos no Plan Estratégico de Galicia ata 2030. E para o ano 26 presentamos uns orzamentos que tampouco xerarán novo orzamento as contas autonómicas por terceiro ano consecutivo. Nesta diapositiva podemos ollar esta diferente composición que deriva da senda de endevedamento que indicábamos antes. O peso sobre o PIB de Galicia en azul escuro, o da media das comunidades autónomas en azul máis claro e o da media da Administración Central en verde. Pois ben, poden ver cal é a situación que tiñamos a finais do 94 despois de toda esta senda de endevedamento controlado a que facíamos referencia e que nos leva a ter unha situación de débeda por habitante sustancialmente inferior á media das comunidades autónomas. Cunha ratio débeda-PIB de 6,6 puntos inferior á media e cunha débeda por habitante 2.290 euros menor que a media. Por iso, insisto, Galicia non ten un problema de débeda senón de financiamento. E pasamos entón ao financiamento. Por que dicimos que Galicia ten un problema de financiamento? Porque nesta diapositiva podemos ollar como as necesidades de Galicia e do resto das comunidades autónomas de réxime xeral son dun maior financiamento, posto que temos un sistema desfasado que data do ano 2009 e que fronte a unha evolución crecente das necesidades de gasto, en especial despois da pandemia, de gasto sanitario e de gasto en política social, enfrontamos unha merma proporcional nos ingresos. Nesta diapositiva podemos ollar como a realidade é que cada ano que pasa con este modelo se afonda na insuficiencia de recursos para financiar os servizos públicos fundamentais. Cun dato queda claro esta evolución. Se vemos o incremento de recadación entre os anos 2008, que é o último do anterior sistema de financiamento, e 2024, podemos ollar como os tributos cedidos medraron nun 73,8% neste período acumulado. Os tributos cedidos son os tributos nos que participan as comunidades autónomas no sistema de financiamento, é dicir, o IRPF, o IBE e os impostos especiais. Pois ben, destes recursos, o que termina no modelo de financiamento, o que termina sendo os incrementos que son transferidos ás comunidades autónomas non sufren o mesmo incremento. Se temos unha participación que arrolda a media, pois deberíamos medrar os nosos recursos ao mesmo incremento. Pois o incremento que nutre o sistema de financiamento autonómico é só o 65%. E os recursos que rematan no sistema de financiamento para a nosa comunidade autónoma medraron tan só un 43,9%, un 44%. É dicir, frente a un incremento da recadación xeral de 73,8% deses mesmos tributos, a participación da comunidade autónoma só o fixo nun 44%. E no cadro da dereita poden ollar o cálculo que fixemos que indica que se mantemos o peso relativo do ano 2008 no sistema, este sistema tería chegado ás comunidades autónomas case 9.000 millóns de euros máis sobre os que achegou no ano 24. Por eso falamos da insuficiencia do sistema de financiamento e da necesidade da súa revisión, máis de outros arranxos perentorios que se están a promover por aí. Paso agora a detallar as principais magnitudes dos orzamentos para o ano 26. Para o ano 26 temos unha suba dos ingresos non financeiros do 3,4%, que suman 14.506 millóns de euros, unha suba importante que podemos desglosar por capítulos. O capítulo 1 sube con forza, sobre todo polo vigor no que aumenta a recadación do IRPF, sen dúbida vinculado a esta boa marcha do mercado de traballo e, polo tanto, que temos máis traballadores pagando impostos na nosa economía. O mesmo acontece co capítulo 2, que medra sobre todo pola chega do imposto sobre o valor engadido.
No capítulo 3 temos unha lixeira baixa que se debe a que a baixa estimación de ingresos dos reintegros de expedientes de gasto autonómicos e a unha evolución máis ou menos plana das tasas e prezos públicos. O capítulo 4, que son as transferencias correntes, baixa sobre todo polas estimacións de achegas de ingresos dos fondos do sistema de financiamento autonómico, o Fondo de Garantía, polo miúdo, que achegan menos fondos, sobre todo en base á liquidación comunicada para o vindeiro exercicio. O capítulo de ingresos patrimoniais experimenta tamén unha lixeira merma debido, sobre todo, a que é unha boa nova para todos que baixen os tipos de interés para os que teñen unha conta corrente saneada como a Xunta de Galicia. Non é tan boa porque temos menos ingresos por xuros e por iso baixa os ingresos do capítulo 5. No capítulo 7 baixa por unha recomposición hacia fora do orzamento consolidado, porque son os ingresos por venta, sobre todo, os que nutrían este capítulo sobre todo, e os ingresos por venta de solo se traspasan sobre todo a Bipugal e a vivendas, se traspasan sobre todo a Bipugal e a Sestur, e por eso deixan de estar aquí no orzamento, e por eso esta pequena diferenza. E finalmente o capítulo 7 baixa tamén o de transferencias polo que se indicou o presidente, porque a execución do MRR, que é un fondo finito extraordinario, como ben saben, cuxa execución remata no verán do vindeiro ano, indica que preveíamos uns ingresos de uns 480 millóns de euros neste orzamento do ano 25, boa parte deles se executarán e restan nada máis 150 millóns de euros no orzamento do vindeiro ano, que obedecen a compromisos plurianuais na súa maior parte. Por tanto, hai unha baixa de 330 millóns de euros do MRR que afecta a esa evolución do capítulo 7, se compensa con crecemento noutros fondos de cohesión e finalistas, pero o saldo neto é menos 253 millóns de euros e por iso baixa este capítulo de ingresos. Bueno, unha vez analizados os ingresos, compre falar de unha parte importante da nosa política fiscal que como saben, cada ano elaborar os orzamentos e o orzamento de ingreso, analizamos o noso sistema, que é un modelo que se caracteriza por ter un modelo propio que exercemos a nosa autonomía fiscal, un modelo responsable que fai compatible o exercicio desta autonomía fiscal coa rebaixa da presión fiscal e co reforzo dos servizos públicos, que é a primeira atención que sempre temos en mente, e que é un modelo sostible, como acabamos de ver, polo blindaxe da solvencia das finanzas autonómicas. Este modelo permite que Galicia sexa un territorio fiscalmente competitivo. Temos uns colectivos prioritarios, as rendas medias e baixas, os menores de 36 anos, as familias numerosas e os colectivos vulnerables, e buscamos favorecer os sectores estratégicos tamén da nosa economía na medida en que podemos. Para o ano 26 aprobamos novas rebaixas selectivas, engadindo un novo colectivo prioritario, as familias monoparentais. Dende o vindeiro ano, as familias monoparentais serán un colectivo prioritario para adquirir a súa vivenda cunha reducción no imposto de transmisións patrimoniais ata o 3% no tipo xeral, que pode chegar ata a súa eliminación se a adquisición se fai nunha zona pouco poboada. Por exemplo, para mercar unha vivenda de 200.000 euros, o aforro medio en imposto para unha familia monoparental estaría na contorna dos 10.000 euros. Tamén tentamos reforzar unha figura dentro da nosa autonomía fiscal, unha figura propia do dereito civil galego, como é o contrato vitalicio, rebaixando a tributación para aqueles que cedan un inmoble a unha persoa para que os coide. Reducimos a metade do 8 ou 4% o tipo de imposto de transmisións patrimoniais que gravaría esa cesión da vivenda. No imposto de doacións, polo que se tributa tamén esta figura pola diferencia entre a pensión que se constitúe e a vivenda que se entrega, se tributa como se mudamos a tributación para que tributen como se fosen parentes cercanos, fronte a tributación polos grupos 3 e 4, moito máis onerosa, o que pode supor unha rebaixa de ata máis do 50% nesta escala de doazóns. E eliminamos a tributación da garantía de reintegro
por esta mesma figura, que tamén tributaría por datos históricos documentados, é dicir, a garantía de que se a persoa maior que asigna o contrato ao final evidencia que non se está prestando consonte o acordado esta prestación, esta pensión, pois pode recuperar a propiedade do ben. Isto tamén tributaría en datos históricos documentados, pero para favorecer esta figura eliminamos a tributación desta garantía. Bueno, obviamente, existen uns requisitos, como que a persoa beneficiaria teña máis de 65 anos, necesite cuidados e non sexa usuario dunha residencia de maiores. Continuamos con novas rebaixas fiscais, adecuando tamén o límite para acceder a tipos reducidos en transmisións patrimoniais onerosas. Adecuamos este límite de 200.000 euros a 240.000, porque a evolución dos prezos medios das vivendas foi crecendo ao longo do tempo. Entón, aumentamos ese umbral para que, por debaixo deses 240.000 máis 30.000 por cada membro da unidade familiar, se podan beneficiar de tipos bonificados na adquisición dunha vivenda de segunda mano na Comunidade Autónoma de Galicia. Por poñer isto en contexto, o 96% das operacións realizadas o ano pasado que se asinaron na nosa Comunidade Autónoma foron por debaixo destes 240.000 euros. Tamén se equiparan estes límites para as víctimas de violencia de xénero que teñan unha redacción, un tratamento semellante. Tamén implementamos a anunciada deducción de libros e material escolar, unha deducción do 15% da cota autonómica do IRPF deste ano 2025 xa ata 105 euros por fillo escolarizado para rendas familiares de ata 30.000 euros per cápita. E o facemos, como digo, con carácter retroactivo para que os gastos da volta ao cole deste ano 25 xa poidan computar na declaración da renda do ano 25 que se presentará na vindeira primavera. E, como tamén se anunciou, eliminamos a tributación das axudas estatais a persoas que sofren a ELA e tamén incorporamos un novo colectivo injustamente tratado como é o que sufriu a talidomía. Ambos colectivos son beneficiarios dunha compensación por parte das administracións públicas. No caso da ELA é unha subvención autonómica, como saben, e se deduce o 100% na cota autonómica para os ata 12.000 euros anuais de axuda para que queden exentos de impostos. E tamén as axudas que o Goberno de España aprobou para as víctimas da talidomía, tamén esta grave enfermedade que se debeu a un mal control das autoridades farmacéuticas, como saben, nos anos 60 e 70 no noso país, pois que a indemnización poidan disfrutar íntegramente dela, porque se compensará aos galegos que se beneficiaran desta indemnización exonerándolas de pagar o imposto sobre a renda das persoas físicas, porque o mal deseño da axuda estatal levaba a reter e facerlles pagar ata un 40% da indemnización por sofrer esta enfermidade, o que convertía unha indemnización xusta ás persoas que sofriron esta enfermidade en case, un ingreso patrimonial irregular, non? E, por tanto, pois, como era unha figura ou un caso moi semellante ao que acontece cos enfermos da ELA, incluímos tamén este tratamento para estes enfermos, malla que, como digo, a indemnización correspóndelle á Administración Xeral do Estado. Eliminación nos impostos ás persoas afectadas tamén polos incendios do verán. Como anunciamos no verán, solicitamos ao Ministerio de Facenda que se asustaran os impostos para eliminar ou para paliar a posible tributación dimanante aínda por riba dos danos dos incendios forestales, pero como nada se ten feito ata agora, pois nos incorporamos algunhas medidas no eido das nosas competencias para compensar este exceso de tributación. Así, recollemos a exención da tributación no tramo autonómico de IRPF polas axudas autonómicas que poderan obter por mor desta vaga de lumes. Artellamos unha rebaixa do ISD polas doazóns recibidas para reparar ou repoñer os bens danados.
Unha excepción no ITP e a SOTAD polas adquisicións de inmobles ou vehículos que sustitúan tamén os vehículos dañados e a exención das taxas da Xunta de Galicia por servizos ou actuacións derivadas dos incendios. Isto sí que é competencia propia nosa. As anteriores debía facelas porque é competencia estatal, incluso nos tributos cedidos. A competencia estatal é exclusiva para artellar as exencións que solicitamos. Nos o que imos facer é compensar estas exencións que debeu aplicar o Estado, pero non renunciamos a que o Goberno central atenda as nosas peticións e, mediante unha norma de rango legal, pois artelle estas reduccións de tributación. Tamén consolidamos, como dicía o presidente, que non é menor as rebaixas tributarias en vigor. En Galicia temos unha fortaleza. Hemos sido capaces de compatibilizar un sistema fiscal competitivo cuns servizos públicos de calidade. Cada ano, 115.000 galegos e galegas se benefician das rebaixas de impostos aprobadas por este Goberno. En IRPF levamos aprobadas 4 rebaixas do tramo autonómico dende o ano 14. Galicia está entre as comunidades autónomas con mellor tratamento fiscal para rendas medias e baixas. A deducción por fillo, que oscila, como saben, entre 360 e 2.400 euros en función do número de fillos da familia. Ademais, equiparamos fiscalmente o ano pasado as familias de 2 fillos coas familias numerosas cunha deducción na cota de 250 euros para 2 fillos que se adicionan en outros 250 euros máis por cada fillo adicional. De medio, un contribuinte galego pagou no IRPF correspondente ao ano 24 case 500 euros menos que no ano 2009. En vivenda temos unha deducción no IRPF de 500 euros polo arrendamento de vivendas balleiras e outra do 15% dos gastos de reparación e conservación para adecuar un inmoble baleiro para destinalo a arrendamento. No imposto de sucesións, Galicia é a comunidade autónoma con mellor tratamento fiscal para os familiares directos, como saben. O 99,9% destas herdanzas non tributa ata 1 millón de euros exento. Desde este ano tampouco fan os primeiros 25.000 euros das herdanzas entre irmáns, tíos, sobriños, sogros, cuñados, senros e noras. No imposto de transmisións patrimoniais para a adquisición de vivenda habitual, baixamos 2 puntos o tipo xeral a pasada legislatura. Do 10 ao 8%. E mantemos tipos reducidos para os colectivos prioritarios. Algúns deles os acabo de sinalar, dende o 7% ata a supresión ata o 0% en zonas pouco poboadas. Tamén para os que merquen locais comerciais para dedicalos á vivenda. E tamén, para a adquisición de vivendas para rehabilitar, rebaixamos o tipo ata o 6% ou o 4% segundo os casos. Seguindo coas rebaixas en vigor que consolidamos, Galicia foi pionera en España en implantar un programa de impostos cero no rural nos seus tributos cedidos. Favorecemos que os galegos poidan vivir no rural e que a transacción de inmobles, explotacións e terreos agropecuarios se poden beneficiar desta tributación cero. Levamos a implementadas máis de 216.000 operacións con este tipo impositivo. E cun financiamento público de servizos tan importantes como as gardarías ou as universidades que se benefician duns prezos públicos cero. En gardarías, Galicia foi hai 3 anos a primeira comunidade autónoma en ofertar escolas infantís gratis de 0 a 3 anos, medida que consolidamos cun aforro medio anual para as familias superior aos 2.000 euros. E fomos o curso pasado tamén, Galicia, a primeira comunidade autónoma con matrícula gratuita nas universidades, o que podería supor un aforro de 3.000 euros de media por grao. Imos co teito de gasto, unha vez que falamos da parte dos ingresos. O teito de gasto respecto ao que presentamos neste verán sobe ata os 14.240 millóns de euros, sobe en 63 millóns de euros, porque se incorporan os fondos dimanantes da reprogramación dos fondos de cohesión que estábamos negociando coa Unión Europea e tamén da implementación do fondo Restore, que imos a chegar a este orzamento para financiar a reparación dos nosos bosques danados pola vaga de lumes do verán.
E tamén se recolle algún fondo finalista adicional. Esta é o que explica a diferencia entre 14.177 millóns, que era o límite de gasto presentado, e o límite definitivo, que conteramos orzamentos de 14.240 millóns de euros. Se nos fixamos na evolución dos gastos non financeiros, podemos apreciar que levamos 6 anos consecutivos elevando o noso orzamento en boa medida polos recursos extraordinarios que se achegaron para hacer fronte á pandemia, que, como era lóxico, e como o seu nome indica, eran extraordinarios e, por tanto, debían ter unha vida finita. Pero fomos quen de ilos aproveitando e ilos encaixando para facer medrar as disposicións financeiras e atender as necesidades de gasto que ían surdindo cada exercicio, ata chegar ao ano 26, en que apenas quedan recursos extraordinarios, ese resto de MRR de uns 150 millóns de euros, e a maior parte dos recursos que integran o orzamento autonómico son ordinarios e, por tanto, estables. Tamén queda claro nesta diapositiva como este peso é cada vez maior dende o ano 21 ata o ano 26. E para o vindeiro exercicio, para este ano 26, casi a totalidade, como dicía, o 99% estará sustentado con financiamento ordinario. De feito, o financiamento ordinario medrou en case 4.500 millóns de euros en 5 anos. A hora de comparar o gasto non financeiro previsto para o ano 26 e o deste exercicio, hai que ter en conta este efecto dos fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia. Pero a foto xeral sería esta que temos aquí da variación do orzamento consolidado. A maior parte dos mesmos xa foron orzamentados, como dicía, e aí está a diferencia que pasa de 480 e pico millóns de euros a 150 millóns de euros do mecanismo de recuperación, 488 exactamente. Aínda así, o total do gasto non financeiro medra en 286 millóns de euros e un 2%. Esta é a cifra, o presidente antes redondeou un pouco, ata 2,1%, pero é 2% o que medra o orzamento consolidado de gastos. E, como dixen antes, ata os 14.240 millóns de euros a cifra que consolida esta evolución do gasto autonómico a todo agora. Como logo veremos, priorizando a sanidade e as políticas sociais. Pero, como dicía, podemos facer tamén unha comparación sen MRR para eliminar ese elemento que distrae un pouco a auténtica natureza, a auténtica evolución da natureza económica das contas, e se eliminamos os fondos MRR vemos como o incremento orzamentario sufre un incremento moi próximo ao 4,6%. Evidentemente no anterior, podemos voltar ao anterior, por favor. Aí. As cifras de investimento estaban moi distorsionadas porque os fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia concéntrase nos capítulos 6 e 7 de investimentos, e por iso baixaban aí. Pero se eliminamos este efecto dos investimentos que se van facendo e que, polo tanto, non se repetirán porque xa non haberá máis MRR para financialo, pois vamos a esta evolución máis ordinaria do orzamento, no que se ve, é máis tradicional, polo que coñecedes da evolución das contas autonómicas, no que se ve que todos os capítulos soben de xeito importante. Se queredes os comentamos un pouco polo miúdo, e que acadamos unhas cifras de investimento pois importantes por enriba da media, como soe acontecer coas contas autonómicas. Como dicía, facemos unha comparación homoxénea deste ano e do vindeiro, excluindo este MRR. Neste caso, os fondos aumentarían 625 millóns de euros e un 4,6%, ata 14.090 millóns de euros, que son os 14.200 menos os 150 de MRR que dicía antes. O capítulo 1 sube un 3%, ata a cifra máis alta, porque recollemos unha bolsa en espera de que o Goberno aprobe a taxa de incremento da masa salarial, que, como saben, é competencia exclusiva do Goberno, debe facerse na Lei de Orzamentos Xerais do Estado ou mediante un decreto lei que o sustitúa. Neste ano, aínda non tivemos lei que os actualizase. Esperamos que o ano que ven, sí, por se acaso, se recolle unha bolsa para financiar o incremento que aprobe o Goberno.
Estamos preparados para calquera suba que aprobe o Goberno Central e tamén incluímos os recursos necesarios para cumprir cos acordos retributivos autonómicos pactados, como aumentar un mes o dispositivo de incendios ata os 9 meses do persoal laboral de incendios, aumentar ou recoller as dotacións do persoal que traballará nas novas competencias de litoral na Consellería de Medio Ambiente, que tamén son novas plazas dotadas nos orzamentos, ou, en algúns casos, dicía que cando remata o MRR baixa o orzamento, pois en algúns casos, cando afectaron ao MRR, se consolidaron e se pasaron a financiar co fondo propio. Por exemplo, nos fondos de educación se recollen 12 millóns de euros adicionais de fondo propio que sustitúen o MRR que remata e que se empregaron para financiar a contratación de novos docentes en materias prioritarias de formación profesional. En capítulo 2 se experimenta tamén un incremento importante porque sobe de xeito importante o custe de farmacia hospitalaria e polo reforzo tamén dos comedores e do transporte escolar, basicamente. O resto, en comparación con estas tres grandes partidas, testimonial. Aínda que tamén a prestación de servicios xerais da Comunidade Autónoma, pois, como poden imaginar, sofre tamén ou ten que reflectir tamén o incremento de custes que sofre a economía en xeral. No capítulo 3 se estabiliza, o gasto en xuros é prácticamente o mesmo que o ano pasado, porque tamén se estabilizan os tipos de interés e porque temos, como saben, unha estrutura bastante estable de financiamento da nosa débeda a medio plazo, con unha duración de entre 7 e 8 anos de vida media e que ahora se recollen estes efectos de uns refinanciamentos máis moderados que os que tiñamos o ano pasado. No capítulo 4 tamén experimentamos unha suba importante porque se consolida o apoio ás familias con iniciativas como o ensino gratuito de gardaría á universidade, porque reforzamos o apoio aos concellos a través das transferencias do FCL, que medran máis dun 11%, case un 12%, porque damos un pulo importante aos servizos e as prestacións aos dependentes, que tamén, incluso as partidas, tamén experimentan un incremento importante. O fondo de contingencia non varía e logo nos quedan os capítulos de investimentos nos que os gastos de capital suben un 5,2% que consolidan o esforzo investidor de anos anteriores ata sumar 2.656 millóns de euros por enriba da media do incremento do gasto non financeiro, xa digo, sen ter en conta os fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia. Como é habitual, a primeira prioridade do Goberno galego é o reforzo do gasto social. Así, para o ano 26, este gasto social chega aos 10.588 millóns de euros. Evidentemente, se estamos ante o maior orzamento, pois tamén estamos ante o maior gasto social das contas autonómicas, pero o aumento non é baladí porque fronte a un orzamento en global que aumenta un 2%, este gasto o fai nun 3,1% por enriba en máis de 321 millóns de euros. Nunca se adicaron tantos recursos á sanidade pública, á educación, á política social e ao emprego. En particular, 3 de cada 4 euros de orzamento se destinan a gasto social. Pasamos a falar deste gasto social. En sanidade, a gran partida orzamentaria, evidentemente un ano máis que absorbe máis recursos será a sanidade pública, que reforzamos nese exercicio. Se temos en conta o período post-pandemia, o incremento da sanidade pública é dun 24% dende finais do ano 20, máis de 1.084 millóns de euros en 6 anos. Quisera destacar especialmente o que medra este ano a saúde pública, os recursos destinados ao mellor calendario de vacinación de España, ao que dedicamos 48 millóns de euros, un novo pulo tamén para os cribados, que aumentan ata 3 millóns de euros, maior dotación en atención primaria, que sofre un incremento importante respecto a este ano de case 80 millóns de euros,
o reforzo do programa de saúde mental, que acada os 17 millóns de euros, ou a continuidade de programas como de obesidade cero, prevención da drogadicción e prevención e control de enfermidades transmisibles. Seguimos a modernizar a nosa rede hospitalaria autonómica e de centros de saúde. Este ano, en 26, esperamos finalizar e poner en marcha o novo Montecelo, en Pontevedra, e darlle un pulo importante aos hospitales de Ferrol, Ourense, A Coruña e Santiago, así como mellorar os hospitais comarcais, principalmente os da Mariña, Monforte, Barbanza e Verín. En política social, para a política social se realiza tamén unha aposta sen precedentes no orzamento polo benestar social e polo cuidado dos que máis os necesitan, que son os nosos maiores, as persoas con dependencia e as familias. Un pulo histórico de dependencia con un incremento de preto de 100 millóns de euros para o pago de prestacións, incrementando as prazas residenciais e favorecendo a conciliación nas familias, consolidando a gratuidade das escolas infantís. 68 millóns de euros se destinan a esta finalidade, o plan corresponsables ou o bono concilia. En educación, continuando co gasto social, queremos consolidar unha educación pública gratuita e inclusiva e con igualdade de oportunidades para todos os galegos e galegas, para que calquer rapaz que se esforce poida chegar a onde queira. Con 3 millóns de euros para reforzar os comedores escolares, con achegas ao transporte escolar, que acada os 90 millóns de euros en total, o transporte escolar máis caro de España, debido á nosa dispersión territorial, como ben saben, co prestixio e especialización da nosa formación profesional para favorecer a cobertura de profesións con alta demanda e unha saída profesional aos nosos estudantes aos nosos estudiantes e coa consolidación da matrícula universitaria gratuita para quenes aposten pola educación superior. Fomentamos tamén en emprego a creación de emprego estable, de calidade e aceitado a demanda. Seguimos a traballar para adecuar a capacitación e formación ás demandas laborais actuais. Apostamos polo retorno de migrantes para poder cubrir empregos onde existe demanda. Axudamos con case 41 millóns de euros aos autónomos, mentres que o Goberno central quere subirlles os impostos, como saben. Nos facemos o contrario, os apoiamos con 41 millóns de euros. Colaboramos co comercio tradicional na transición aos novos patróns de consumo, co Plan Estratégico Comercio de Galicia. E facilitamos o acceso á vivenda aos traballadores captados a través do Plan de Atracción de Talento captado con 1,5 millóns de euros. E rematando xa o gasto social, entrando no eido da economía productiva, lembrar que o financiamento das políticas sociais non sería posible de non contar cunha economía productiva cada vez máis dinámica que achegue recursos para financiar este gasto social. Por eso, seguimos apoiándoa para xerar emprego estable de calidade e que Galicia sega sendo punteira en sectores estratégicos como a automoción, o naval, a cadea media industria ou a seguridade. Continuamos apoiando a internacionalización para consolidar o posicionamento exterior do noso tecido productivo con outros 17 millóns de euros. 30 millóns de euros para o desenvolvemento de infraestructuras do sector acuícola, 17,2 millóns de euros para a estrategia de defensa e seguridade, apoio continuo á industria auxiliar do sector da automoción ou seguindo a apostar por un modelo de crecemento da nosa economía, da nosa industria baseado no coñecemento e na innovación. A innovación é un dos piares no que asentar o crecemento sostible da Galicia do futuro. No ano 26 adicamos máis de 400 millóns de euros, un 9% máis, para financiar iniciativas no eido do I+D+I, como iniciar o desenvolvemento dunha factoría de inteligencia artificial, unha das únicas dúas de España e 7 que acaba de aprobar a Unión Europea para toda Europa, adicar 43 millóns de euros máis para a CESGA para seguir a potenciar o polo cuántico co supercomputador máis potente do sur de Europa, ou coa creación da Fundación Galtia con 4 millóns de euros para atraer talento investigador de máximo nivel internacional a nosa comunidade autónoma para que desenvolva a súa actividade de investigación aquí en Galicia. Coa posta en marcha tamén do primeiro centro de protonterapia de España e profundando no deseño e na produción de medicamentos CAR-T para fomentar a medicina personalizada.
En vivenda, tamén continuamos a nosa aposta por esta política de vivenda. Esta é a legislatura da aposta pola vivenda e seguimos impulsando esta política impulso que xa comenzamos o ano pasado. Comprometemos pasar de 4.000 a 8.000 o parque de vivenda pública e en ano e medio xa levamos 3.000 destes pisos que se puseron en marcha. Bipugal se dotará con máis capital por importe de 40 millóns de euros, e iso non estaba nas contas anteriores, porque capital é capítulo 8, como saben. O sea que hai que sumarlle 40 millóns de euros ás cifras anteriores. Bipugal se dotará cun incremento de capital de 40 millóns de euros para a promoción e xestión de vivenda con destino a venda ou alugueiro, así como de solo residencial. Destinamos 18,9 millóns de euros ao programa de alugueiro de vivenda. Achegamos 2 millóns de euros para mercar baixos comerciais para transformalos en vivenda pública e reservamos 3 millóns de euros para a rehabilitación de vivenda no rural, entre outras actuacións. No que atinxe a política territorial, queremos poñer en valor o noso territorio, coidalo, protexelo e xestionalo de forma óptima. E por iso asignamos tamén diferentes partidas a mellorar as actuacións no territorio, dotando, por exemplo, 1,5 millóns de euros para coidar e pôr en valor o noso litoral e mellorar a xestión grazas ás novas competencias que acadou a Xunta de Galicia. Axudar a mellorar tamén a ter un ciclo de auga máis eficiente. As axudas de auga se incrementan un 70% para seguir apoiando a concellos, asociacións e comunidades de propietarios a ter un abastecemento e saneamento máis eficiente das augas galegas. Tamén remataremos a primeira planta pública de España de clasificación de textís con 22,4 millóns de euros e implementaremos axudas ao relevo xeracional para manter vivo o rural con 24 millóns de euros. Pero non rematamos aquí, tamén reforzamos a prevención nos montes con máis de 50 millóns de euros para o financiamento de accións como o aumento a 9 meses, como xa dixen antes, do traballo do persoal laboral do Servizo de Prevención e Defensa contra os incendios forestais, o persoal laboral, o que é persoal funcionario, ten contrato de 12 meses, como ben saben. A reforma de bases aéreas e de máis medios, tanto terrestres como aéreos, 9 millóns de euros. Recuperación de zonas queimadas, a que dedicaremos boa parte da reprogramación dos fondos europeos a través do programa Restore, ao que se adicarán uns 17 millóns de euros. Intensificarase a xestión de biomasa en faixas secundarias, duplicando as contías que figuran na Consellería de Medio Rural, pero tamén aumentaremos os importes que se xestionan fora da Consellería de Medio Rural, dotando un fondo de 10 millóns de euros que complementa o anterior e que tamén se nutrirá coa execución das limpezas que cobre a Xunta de Galicia, por lo tanto, será un fondo que terá un funcionamento permanente. E creamos o fondo de garantía, este fondo de garantía de limpeza de faixas que estará dotado inicialmente con 10 millóns de euros adicionais para intensificar o control para realizar as execucións de xeito máis áxil no caso de que os propietarios non o fagan. Un ano máis, dende a Xunta de Galicia, reafirmamos o noso compromiso co financiamento das entidades locais. Para o ano 26, temos dous fitos importantes, un fito cuantitativo e outro cualitativo. O cuantitativo é que o Fondo de Cooperación Local medra case 20 millóns de euros máis, o que supón case un 12% en comparación á dotación deste exercicio, o cual é especialmente meritorio nun orzamento que medra tan só un 2%, como vimos antes. E se acumulamos dende o inicio da legislatura, este fondo ten medrado un 20% nos dous primeiros anos de legislatura. Supón o maior esforzo tamén do Goberno autonómico co financiamento dos concellos e as entidades locais. E no cualitativo, aprobarase na Lei de Administración Local unha regulación definitiva do Fondo de Cooperación Local e da súa asignación a marxe da Lei de Orzamentos da Comunidade Autónoma, o que daralle moita máis estabilidade e con criterios que recollen as peticións da FEGAMP.
Por tanto, penso que son boas novas tamén para os concellos as cifras que refliten a eles no que atinse ao financiamento incondicionado os orzamentos da Comunidade Autónoma. Non quero deixar de falar, por non ter menos dotación orzamentaria, de dous eidos especialmente importantes para a nosa Comunidade Autónoma. O primeiro é a cultura, a lingua e a xuventude. Promovemos e fortalecemos o patrimonio cultural e lingüístico da Comunidade Autónoma, ademais de apostar polo futuro da nosa mocidade. Seguimos traballando por un pacto pola lingua para sacar do debate político esta riqueza de Galicia cun acordo sen imposicións, pero tamén traballaremos no eido da cultura en actuacións como a recuperación do Teatro Fraga de Vigo, a axuda á produción artística en materia cultural a que se dedicarán máis de 7 millóns de euros, un fondo para rodaxes audiovisuais na nosa Comunidade Autónoma de 2 millóns de euros, a ampliación do bono Emancípate para os primeiros gastos para acceder a unha vivenda, a ampliación ata os 26 anos da tarxeta Xente Nova para a gratuidade de transporte público interurbán e medidas para fomentar o seu acceso ao mercado laboral, o acceso da Xente Nova, evidentemente. Axudas, por exemplo, para o carné e programas de prácticas en empresas. Tamén falar de turismo. O sector turístico tamén está convertíndose dun sector importante na nosa economía e o vindeiro ano 26 prepararemos o Xacobeo do ano 27 para que sexa todo un éxito, además de seguir a apostar por un turismo sostible e desestacionalizado, cun aumento de recursos do 9% sen ter en conta o MRR, melloras que irá destinado a melloras nos camiños, rehabilitación de albergues e bens de interese públicos, pero tamén a promoción e fomento de Galicia como destino turístico e reforzo do turismo sostible, ao que se dedicarán case 72 millóns de euros. E tamén recollemos unha partida de eficiencia enerxética para establecementos turísticos de case 8 millóns de euros. En resumo, porque penso que os máis competentes para darlle información polo miúdo son os conselleiros sectoriais a partir desde agora, pero quería que tiveran esta idea global do que é o contido numérico, pero tamén o contido cualitativo das contas. Aprobamos en tempo e forma o proxecto de orzamentos de Galicia para o ano 26 con 14.240 millóns de euros, un 2% máis que os recursos do ano pasado, cun peso cada vez maior dos recursos ordinarios, sen novo endebedamento por terceiro ano consecutivo, cunha revisión á alza do PIB de 4 décimas este ano ata o 2,5%, que permitirá que o ano 26 encadee 6 anos consecutivos de crecemento sostible, un crecemento que permitirá seguir a crear emprego e rebaixar a taxa de paro ata rozar mínimos históricos. E artellando uns recursos que empregaremos para reforzar de novo o gasto social, que aumenta en recursos e en peso, apostando sen precedentes pola desenvolvemento da Lei de Dependencia. Esperemos que nos deixen seguir a aplicar o noso procedimento de recoñecemento de dependencia que ten acreditado uns resultados salientables na incorporación de novos dependentes ao sistema, apostar pola sanidade pública, a sanidade preventiva, a consolidación da educación gratuita dende a gardería á universidade, dar un novo pulo á vivenda pública para cumprir cos nosos compromisos, priorizar a economía productiva para xerar emprego estable de calidade, dotar de recursos as novas competencias do litoral, mellorar o cuidado do territorio con máis recursos e efectivos, aumentar os apoios aos concellos e comezar a preparar o Xacobeo 2027 e a seguir apostando por un turismo sustentable como factor de riqueza da nosa comunidade autónoma e de xeración de emprego. Todo isto compatible cun novo paquete de rebaixas selectivas, como acabamos de ver, de impostos que tentan aliviar a carga fiscal dos galegos e galegas, en especial dos colectivos prioritarios. Moitas grazas. Bo
día, conselleiro. Falaban de preparar o Xacobeo. Quería preguntarlle, centrado en Santiago, a cifra do Estatuto de Capitalidade, se pode detallala e de canto é o incremento. Non sei se colma as expectativas, as peticións que había desde a alcaldía. Gracias. Como me empecéis a preguntar todos por partidas concretas, vais poder poñerme en un apreto, eso sen dúbida, pero sí que cando falamos da financiamento local, se non lembro mal, a chega a capitalidade medra ata 3 millóns de euros, medra ata 3 millóns de euros, supoñía nos 2 anos que levamos orzamentados de legislatura un incremento dun 25%, que non é unha cifra menor. No que refire a estes orzamentos, o incremento era, penso que de 2,6 a 3 millóns de euros, máis ou menos, que o incremento teria que calcularlo aquí, pero se queres xo digo despois. Pero, en todo caso, 4 ou 5 veces o que crece o orzamento da comunidade autónoma. Para mí, é un esforzo salientable das contas autonómicas, tendo en riba da mesa todas as prioridades que acabamos de ver, de ollar. Posiblemente, para o destinatario, xa é medio insuficiente, porque sempre o é. Sí, eu teño unha dúbida, porque o teito de gasto estableceu unha cifra e agora incrementa 63 millóns de euros. Non entendo como se hai un teito de gasto aprobado no Parlamento se pode incrementar esa cifra, se iso se pode facer. E se pode explicar un poquinho mellor as causas, porque falaba dos fondos de cohesión, a que se debe eso exactamente. Tamén quería preguntarlle, hai unha revisión na estimación do PIB respecto para o ano 2026 respecto ao que se diu no teito de gasto, creo. Creo que se rebaixa, se non me equivoco. Non? É a mesma. Vale. Entón estou equivocada. A previsión é exactamente a mesma. Na parte macro é exactamente igual. A previsión de crecemento mellora este ano 4 décimas ata 2,5%, basicamente por mellor resistencia, como dixen, no que é a demanda externa. Aunque o crecemento interno tamén se recompón de forma máis saudable, porque crece con máis forza o consumo privado e crece tamén con máis forma o investimento. Pero o crecemento interno para este ano é igual ao 1,4%, ao que se suma o 1,1% de demanda externa. Pero para o vindeiro ano é exactamente o mesmo. O teito de gasto pode modificarse, o contempla a nosa lei de estabilidade orzamentaria, non se pode incrementar en fondos propios, pero sí que se pode incrementar en fondos finalistas cando teñamos novas de incorporación de novos fondos despois da súa aprobación polo Parlamento da Xunta. Neste caso, se presentou unha reprogramación de fondos europeos, como dicía antes, que destina a determinadas prioridades. Isto vai estar explicado polo miúdo no informe económico financeiro. A diferentes prioridades, a tecnoloxías STEM en innovación, a melloras tamén determinadas melloras para a sostenibilidade medioambiental e o programa Restore, que é un programa que permite adicar a emerxencias tamén, neste caso de reparación dos danos causados por los lumes, máis recursos. Isto, basicamente, máis algún finalista que foi comunicado por os ministerios despois de que se aprobase o teito de gasto, é o que é a diferencia. Non aumentan os fondos propios da comunidade nesta cifra. Bos días, conselleiro. Eu quería facer unha pregunta un pouco máis de tipo político. A vista das cifras que ten Galicia, máis aló de que aquí se aproben orzamentos en España non, entende que o modelo que ten a Xunta pode exportarse para o conxunto do Estado e pode servir, por exemplo, de modelo para un eventual goberno de Alberto Núñez Feijóo no futuro? Grazas. O modelo que ten a Xunta é o modelo que facese mellor a realidade de Galicia. Non sei se podemos trasladalos. Financeiramente, desde logo, non só que apostamos por preservar esta solvencia que temos como garantía dunha prestación sen sobresaltos dos servizos públicos fundamentais, non? Porque
porque isto é especialmente importante e todos temos que aprender leccións do pasado, e de crises pasadas, cousas que aconteceron no pasado para que non se volten a repetir. E por iso nos sempre somos prudentes e pretendemos quizáis ir asentando as diferentes políticas que creemos que son vitais para o desenvolvemento da comunidade autónoma para aquilatar o benestar dos galegos e das galegas, pero tamén, como dicía antes, tentamos ser competitivos fiscalmente e incorporamos todas aquelas beneficios fiscais que podemos, sempre que en primeiro lugar, se houbera preservado esa prestación dos servizos públicos fundamentais. É o que facemos e penso que é o que deberían facer o resto das comunidades autónomas. Supongo que cada un o intenta como pode, non? Non teño máis que dicir. Sí, yo quería preguntar, ¿qué partida se dedica a la adquisición de locales para acondicionamiento y reconversión de viviendas? Eso por un lado. Y luego es una aclaración con respecto a la lucha contra incendios forestales y las bajas secundarias. Hay dos partidas en la presentación, al menos, que no sé si se solapan o no lo entiendo ben. Sí. Que la partida, xa vos dixen antes que como comecedes a preguntarme partidas concretas, penso que son máis ou menos 3 millóns a que se dedica a adquisición de locais para comerciais, penso, pero non estou absolutamente seguro. Absolutamente seguro entre 2 e 3 millóns, pero non sei exactamente o número. E as partidas que se recollen para a limpieza de bandas, hai aí un mix, efectivamente. En primeiro lugar, temos, en medio rural, se duplican os fondos que estaban adicados para a limpieza de faixas e se crea un fondo adicional. Por que se crea un fondo? Porque ese fondo vai se nutrir do que recademos nós, cobrándolle aos usuarios as faixas que limpemos, e sitúanse inicialmente 10 millóns de euros, porque primeiro, cando non se limpen as faixas despois dunha solicitude, nos remataremos limpando os terreos para que, cando chegue a época estival, os terreos estén limpos e minoremos este risco de que cheguen as lapas ás casas. Entón farémolo nós, pero evidentemente cobraremos subsidiariamente o custe desta limpieza ao usuario a través da triga. Por tanto, como primeiro hai que limpar e logo hai que cobrar, e dotamos un fondo con 10 millóns de euros para permitir este sistema. Por lo tanto, son adicionais, non se solapan. A todos.